Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Alvariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Alvariño Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A punto de despedir o 2019 o balance da denominación de orixe Rías Baixas do ano que pecha é positivo. La referencia que tengo es que hemos batido el récord ya del año pasado en cuanto a calificación de vinos, por lo tanto cerraremos un buen año para la denominación de origen Rías Baixas. Lo que pueda suceder en el futuro lo veremos. Este futuro ten dúas incógnitas no seu camiño: os aranceis do goberno Trump en Estados Unidos, os viños de Rías Baixas e o Brexit. Mentres que o escenario inglés non preocupa o selo de calidade, o estadounidense sí podería provocar turbulencias. Espero que se solucionen los problemas con Estados Unidos, con los aranceles que nos pusieron. Las noticias que tenemos no son muy buenas tampoco, porque están amenazando con más. Pero en fin, el problema del Brexit lo vamos a saber dentro de poco, pero yo entiendo que no debería ser mucha preocupación, porque los ingleses van a seguir consumiendo vino y espero que no nos pongan aranceles como en Estados Unidos. Y salvo esas dos cosas, pues yo creo que la marcha de la denominación de origen es buena. Os exportadores en Estados Unidos están a buscar fórmulas para evitar que estes aranceis do 25% impacten directamente no consumidor. Iso si, dende o Consello Regulador advirten que será cada operador o que deseña a opción máis axeitada para o seu caso. Cada uno busca solucionar su problema como puede. En algunos casos repartiéndose, digamos, el coste del arancel, que es el 25%, repartiéndose entre importador, distribuidor y productor. En otros casos será pura y simplemente la subida del 25%, y en otros casos pues se perderá mercado en Estados Unidos, pero cada uno se tiene que buscar su vida y nosotros no podemos hacer nada. Polo menos a campaña de Nadal fuxiu esta incertidume. As exportacións para esta época realizáronse antes do anuncio de Donald Trump, permitindo aos Rías Baixas fuxir dos aranceis nun dos momentos máis importantes do ano pro consumo. La campaña de Navidad ya estaba arreglada de antes, es decir, no se exporta vino para Navidad en diciembre, se hace con anterioridad y por lo tanto en muchos casos con anterioridad a la implantación de los aranceles, pero eso vamos a ver cómo evoluciona. Pero las noticias que tengo no son muy buenas. Vamos a ver si las autoridades europeas son capaces de negociar con Estados Unidos para eliminar los aranceles. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web.
Un albariño de produción limitada premium e cunha boca con moito corpo sen perder a acidez característica do viño Pazo Baión. Así é Vides de Fontán, a nova marca que a Adega Vilanovesa vende sacar ao mercado. Na nariz predomina sobre todo esa parte floral, o jazmín sobre todo, é unha flor blanca un poquinho máis madura, esas notas de cítricos, un poquinho de fruta de oso e sobre todo a boca. Eu penso que a boca é o máis interesante neste viño, pois que é moi fresco, tes esa acidez típica desta zona, pero tes moita grasa, moito volumen, moita estructura, un viño que ao final ten un nervio que está aí e, bueno, podes acompañalo mesmo pois con pescados máis elaborados, con carnes, é un viño que ten moito recorrido. Para a súa elaboración, a adega emprega as uvas recollidas nas parcelas máis altas da finca Vilanovesa. Nestes 10 anos de proxecto detectaron unhas características concretas nas que viron moita potencialidade. Tiñan unhas características que non as tiñan as outras, pois moita máis mineralidade, esos cítricos moito máis marcados, moita parte floral, racimos moi pequeniños, grans de uva moi pequeniños, bueno, unhas características diferentes a outros. Ao final o que nos fixo foi intentar facer unha selección desas pequenas parcelas pensando nun viño pois de unha gama todavía por riba de Pazo Baión. Aí xa pensamos en viños con máis boca, un pouquiño máis serio, se queres. Crianza en madeira, en formigón, en inox e en botella. A anada que agora sae ao mercado do Vides de Fontán é a do ano 2016. Faino despois de máis de 2 anos e medio de crianza na adega e con tan só 6.000 botellas. Probamos con a fermentación e crianza nos tinos de roble de 2.500 litros e o huevo, porque o huevo de formigón pois dá moito volumen en boca, esa microoxigenación axúdanos a evolucionar moi ben no caso do albariño, esa acidez que temos redondeana moi ben, probamos a facer un poquinho eso. Evidentemente, antes de sair ao mercado co 2016, pois estuvemos facendo probas anos antes, isto non é, no? Pois chegamos e, encéndenos a bombilla e vamos facer isto. Pois estivo un ano nos tinos e no ovo, despois estivo outro ano ensamblado nun depósito de acero inoxidable con lías novas da colleita seguinte e despois xa en botella, unha crianza en botella. Con Vides de Fontán a familia de Pazo Baión medra, pero non é a primeira incursión da adega nos viños especiais. No 2015 elaboraron o Gran a Gran, un albariño que aproveita a botrite nobre na súa elaboración. Decidimos esperar, deixar a parcela sin vendimar, e un mes máis tarde vendimámola, grano a grano, gran a gran, como di o nome, e bueno, o resto do racimo, que tiña máis dun 80% de botrite sen estar pasificado, fixemos o mosto, incorporamos esa uva pasa e empezamos a traballar con el. Unha vez que temos o mosto coas uvas pasas, empeza a fermentar e o que facemos cada día é un pequeno remontado. Temos como unha pequena rejilla onde apartamos as uvas pasas e coa man imos aplastando eses grans de uva, para que lle ceda ao mosto todos esos aromas da botrite e tamén o azúcar que ten a uva pasa. Unha vez que chegamos aos 18 gramos por litro de azúcar residual, paramos a fermentación e neste caso o que fixemos foi unha crianza en 2 camiños. A mitade do volumen fixemos unha crianza en barrica de roble bella de 300 litros e a outra mitade do volumen deixámolo en acero inoxidable. Despois de 3 meses o que decidimos foi ensamblar as dúas mitades para ter o produto que temos agora mesmo. Foi moi importante o que sí facer unha crianza en botella. Foi un viño que foi madurando, crecendo, sobre todo na nariz, a medida que foi descansando na botella. É un viño que, bueno, a priori na nariz ten todas esas notas da botrite, pois esa parte máis de cítrico confitado, esa parte quizáis máis floral, esa parte amielada ou de fruta máis pasificada, e dache a sensación de que vai ser un viño máis dulce, un viño de postre. Despois, cando metes na boca, pois claro, tes a acidez propia de aquí, a mineralidade, e sí que faite un pouquiño como que non sabes moi ben o que estás bebendo, pero é un viño que vai moi ben cos aperitivos, incluso con algunha carne, é un viño que é moi interesante para maridar. O Gran a Gran e o Vides de Fontán son dúas elaboracións especiais que se veñen sumar ao buque insignia da adega Vilanovesa, o albariño Pazo Baión, no que xa apostaron pola madurez. Pazo Baión é un viño que ten unha crianza sobre lías duns 6-8 meses e despois está tamén un pouco na botella antes de sair ao mercado. Agora mesmo temos no mercado a colleita 2017 e pronto sairá 2018. Quizáis o que nos pode definir un pouquiño o Pazo Baión é a parte pois máis floral e máis cítrica. É algo que sí que é sorprendente que cada ano
está presente no noso viño, pode depender da colleita, pois colleitas máis maduras vai a predominar pois ese cítrico máis maduro, laranxa, mandarina, e colleitas un pouquiño máis frescas, como o ano pasado, hai 2 anos, o 2017, que é o que está agora no mercado, pois xa temos esa parte floral, o jazmín, o azar, esa pel de pomelo, quizá ese para min é do máis característico. 3 caldos moi diferentes que nacen das 22 hectáreas de terreo da adega e que veñen demostrar a versatilidade da variedade albariño. Neste proxecto un Pazo Ballón, dende o inicio do proxecto xa se plantexou como Calvariño era algo máis que un viño dun ano, no? O Pazo Ballón xa non é un viño dun ano, senón que confiamos nese traballo de Lías, confiamos no noso viñedo, na nosa variedade, apostando desde os inicios en sair ao mercado un ano ou un ano e medio máis tarde que o que sería un viño do ano, no? Bueno, como vemos que estamos de acordo, creemos fielmente nisto, seguimos o noso camiño sacando novas elaboracións, pero basándonos un pouquiño neso. Un bo polbo a galega non se entende sen o pimentón, tampouco o lacón, os embutidos ou o adubo da empanada de lombo. E se este produto tan arraigado na nosa gastronomía pode ser da denominación de orixe protexida Pimentón de la Vera, a calidade está garantida. Que Galicia es una zona de consumo importante de pimentón en general y de pimentón de la Vera muy importante, y cada vez más que el pimentón de la Vera sea cada vez más visible en esta comunidad, no solo en la fabricación de embutidos, que ya lo era, sino también en la restauración, en las cartas de los restaurantes, muchos de ellos restaurantes con estrella Michelin, hacen constar la presencia del pimentón de la Vera en sus platos, lo cual quiere decir que bueno, es importante, ¿no?, la reseña y la influencia de este producto en la elaboración de los mismos. El pimentón de la Vera además es un producto que, siendo ajeno a Galicia, lo hemos incorporado como nuestro, porque nuestra gastronomía en mucha parte está apoyada en el pimentón, en este caso en el pimentón de la Vera. Excuso decir que el pulpo a la gallega no se entendería sin pimentón, y tantos otros productos que nosotros entendemos como nuestros, pero siempre apoyados en este magnífico producto. Esta non é a primeira vez que o Consello Regulador do Pimentón de la Vera visita Galicia. Xo fixo no 2005 tamén da man da denominación de orixe Rías Baixas, que apadriña na nosa comunidade este produto de gran calidade. Nosotros estamos encantados de hacer esta presentación. En primer lugar, porque todo lo que sea promoción de los alimentos de calidad diferenciada es para nosotros muy importante. Creemos que es un servicio, en primer lugar, al consumidor, porque le ofrecemos la garantía de que el producto que va a consumir es un producto de calidad garantizada y con un origen identificado. Y en segundo lugar, lo ha explicado muy bien la presidenta de la denominación de origen Pimentón de la Vera, porque se colabora a la fijación de población en el territorio, que hoy todo el mundo se le llena la boca de decir el despoblamiento rural, pero efectivamente hay que implantar políticas para que eso no ocurra. El garantizar, el ayudar a que el agricultor, en este caso de la Vera, pero como en otros casos de muchas otras denominaciones de origen, pueda seguir ejerciendo su profesión con dignidad y con unos ingresos que le garanticen el poder seguir haciéndolo durante mucho tiempo, es hacer patria y hacer un trabajo que es lo que tenemos que hacer todos los días. A fixación da poboación é un dos beneficios que tamén destacan dende o Consello Regulador extremeño. Este pimentón está asociado coa calidade, polo que cada vez son máis os agricultores que se animan á súa produción. Nosotros tenemos alrededor de 4 millones de kilos. Somos pequeñitos, es un producto muy selectivo, o sea, porque tenemos 1.300 hectáreas en la actualidad, dentro de la denominación de origen, que quiere decir el 100% de la superficie de cultivo, y cuando vinimos aquí pues estaríamos alrededor del 50%, y cuando empezamos a trabajar, nuestra primera campaña la hicimos en 1991, partíamos con 200 hectáreas, de manera que el pimentón de la Vera, como le ocurre a Rías Baixas, estoy convencida, y como le ocurre a la mayor parte de las denominaciones de origen, son unas magníficas herramientas para fijar la población, fijando los cultivos o la cría de ganado en el caso de otros productos, y por eso son digamos propias de políticas de desarrollo rural que deberían de tenerse muy en cuenta, porque desde ese punto de vista son tremendamente eficientes. Este crecemento na produción e a aposta por visibilizar o pimentón de la Vera no mercado incrementou notablemente a súa presenza en mercados como o galego e o do norte de España, mais aínda cando son zonas cunha gastronomía que dá importante protagonismo a este produto.
La denominación de origen ha dado a conocer este producto al resto de España y al resto del mundo. Y eso hace que todas las zonas que eran consumidoras, digamos que ahora lo sean más y además quieran presumir de ellos. Ahora los productos quieren decir que están elaborados utilizando pimentón de la Vera. Tenemos muchos ejemplos más allá de los embutidos y por supuesto en las recetas de muchos restaurantes, en la presencia en blogs de cocina, de gastronomía, en los que se hace una referencia expresa al uso de pimentón de la Vera. Bueno, pues es un dato obvio de que este producto se está utilizando mucho más de lo que se utilizaba hace unos años. Na súa visita a Galicia, o Consello Regulador da Denominación de Orixe Protexida Pimentón de la Vera estivo acompañado pola Deputación de Cáceres. Venimos a internacionalizar un producto que ya está presente prácticamente en toda la gastronomía del mundo, pero aquí tenemos un mercado especial. Tenemos un mercado muy importante porque ¿qué es del pulpo gallego sin el pimentón de la Vera? Pues esos dos ingredientes, ese alimento con ese ingrediente junto, pues es un sello de calidad de la despensa española y por tanto lo que queremos es seguir uniéndonos, seguir intentando hacer más fuerte nuestra gastronomía, mucho más presente en el mundo y también de la mano de otra denominación de origen como es la de Rías Baixas. Máis de medio centenar de profesionais do sector participaron no acto no Pazo Mugartegui dirixido ao prescriptor galego. Ademais, os representantes dos dous selos de calidade apostaron por establecer sinerxias entre os distintos territorios e os seus produtos. Tras a presentación oficial, o chef do restaurante Corregidor de Cáceres, Francis Refolio, preparou 4 tapas de produtos extremeños co pimentón de la Vera como protagonista. Estas elaboracións compartiron atención con outras da gastronomía tradicional galega, como o lacón e o polvo, aderezados con este produto de calidade. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. O sector da DO Rías Baixas reuniuse esta semana na sede do Consello Regulador para analizar as principais debilidades, ameazas, fortalezas e oportunidades para este sector vitivinícola e o seu territorio turístico. No devandito encontro participaron 35 persoas de diversas organizacións e institucións, cuxo ámbito de actuación coincide prioritariamente con territorio da DO Rías Baixas. Entre os asistentes atopábanse administracións públicas e outros axentes do territorio, como viticultores, adegas, Consello Regulador, Xunta de Galicia, Deputación de Pontevedra, Turismo Rías Baixas, hostaleiros, axencias de viaxe, grupos de desenvolvemento rural, centros de investigación e de formación. Ao final da sesión de traballo acordáronse as conclusións, baseadas nas visións e retos que deberá afrontar o territorio nos próximos anos. A Fundación Juana de Vega ten previsto realizar outra reunión de traballo máis adiante. O obxectivo desta sesión é coñecer de primeira man as inquedanzas dos distintos axentes implicados e ao mesmo tempo facelos partícipes dos avances en elaboración da estrategia de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas de Galicia. Tamén recoller as súas necesidades, retos e obxectivos. A Fundación Juana de Vega coordinou este primeiro encontro de diagnóstico dentro do marco Estrategia de Dinamización Económica, Territorial e Turística das comarcas vitivinícolas de Galicia, que está a desenvolver en virtude do convenio entre a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, AGADER, a Axencia de Turismo de Galicia e o Instituto Galego de Promoción Económica, IGAPE. Esta estrategia ten como obxectivo mellorar o posicionamento dos viños galegos, reforzar a súa imaxe de marca vinculada cos seus territorios, así como mellorar a eficacia da promoción e comercialización dos produtos turísticos vinculados ao enoturismo e a enogastronomía. O sector vitivinícola converteuse nun dos máis dinámicos do rural galego, aglutinando nas súas 5 denominacións de orixe a máis de 13.000 viticultores, unhas 450 adegas e un valor económico de máis de 200 millóns de euros.
Bodegas Martín Codax foi galardoada con 2 premios Publicidade en galego en prensa escrita e televisión pola súa campaña Fillo do Atlántico, deseñada pola axencia Irrosás. O presidente da cooperativa Xoán Allegue recibiu os recoñecementos de mans da vicepresidenta segunda do Parlamento de Galicia, Eva Solla, e do presidente da Comisión de Control da CRTVG, Aurelio Núñez. Con esta campaña, Bodegas Martín Codax quixo dar a coñecer o corazón da marca e fortalecer o seu posicionamento para poder continuar abandeirando a gastronomía atlántica. Fixérono contando historias reais e humanas daquelas persoas que viven por e para o Atlántico e que comparten co Albariño Martín Codax a influenza e forza do mar. Dende a adega explican que esta campaña quere romper co código de comunicación habitual entre as marcas de viños, que soen ser campañas de produto e traballar nunha imaxe de marca que destaque os valores da coñecida cooperativa. A campaña en prensa componse de 5 gráficas de estética coidada e vanguardista. As gráficas de carácter diferencial rompen coa estética clásica das habituais campañas do mundo vitivinícola, nas que a presenza do produto é maior e recórrese con frecuencia a certos elementos visuais. Representan 5 personaxes de diversas profesións, todos eles influenciados polo Atlántico. Así pois encontrámonos con Ramiro Viticultor, Isidro Mariño Mariñeiro, Victoria Ouviña Mariscadora, Iván Domínguez Cociñeiro e Joaquín San Miguel Percebeiro. Todos eles xunto con Martín Codax conforman a familia dos Fillos do Atlántico. As súas historias, vivencias e relación co Atlántico narranse a través dun xogo pregunta-resposta que invita ao lector a formularse moitas desas preguntas facéndolle partícipe da historia que eles contan. Todo isto mergúllanos na relación da marca coa orixe, o mar e o carácter diferencial que este aporta ao seu viño. Por outra banda, a campaña en televisión está formada por 2 propostas audiovisuais conexas e independentes ao mesmo tempo. Un primeiro anuncio no que a marca nos achega ao Atlántico, a súa xente, as súas distintas facetas e nos mergulla nun mundo de salinidade e esencia atlántica que debuxa os trazos do seu emblemático Albariño. Esta historia narrada en primeira persoa chéganos a localizacións emblemáticas e representativas non só de Galicia e do seu Atlántico, senón que nos traslada a Cambados, a súa ría e os característicos viñedos de mar que nutren de salinidade as uvas da adega. Unha historia de orixe, de loanza e respecto polo que conforma esta marca, a súa terra, a súa xente e o seu mar. A revista La Alacena Roja cumpriu o seu 6º ano de vida celebrando un encontro con clientes e amigos que serviu como escenario para a entrega dos premios ás mellores iniciativas turísticas e gastronómicas do último exercicio. A gala, que se desenvolveu en Adegas Martín Codax en Cambados, contou coa presenza de máis de 150 convidados dos sectores turístico, gastronómico e hostaleiro de Galicia. Tras o escrutinio dos votos emitidos polos lectores a través da páxina web da publicación, o vencedor na categoría do comer foi Embutidos La Linense, que se impuxo co 34% dos votos. Na categoría do beber, o gañador foi o restaurante coruñés 55 Pasos, aberto este mesmo ano nas proximidades na Praza de María Pita. Este restaurante non só destaca pola súa oferta gastronómica, senón tamén pola súa dinámica e arriscada carta de viños e a calidade do servizo. Por último, na categoría do viaxar, o gañador foi a Quinta da Auga, que se impuxo co 55% dos votos aos outros candidatos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas.
Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.